Boa tarde, eu son Rodrigo, vivo en Piñeiro. Xa me vistes en algún vídeo falando de cousas eléctricas, porque son electrónico industrial, pero ao mesmo tempo tamén son gandeiro. Teño vacas, vacún de leite, e vamos falar do que é a manipulación dun produto alimenticio, como é o leite, que, se non é o que máis, é un dos produtos que require un tratamento moi minucioso para podelo, desde que sale do ubre da vaca hasta que nosotros compramos calquer produto, seña leite líquida ou seña calquer derivado lácteo, require uns cuidados moi específicos. Porque o leite é unha cousa moi, eu non quero dicir que seja unha cousa porca, pero é unha cousa que se altera moi facilmente. Os que vedes ou tovestes ganado, sabedes que o leite se estropea facilmente. Entonces, requiere uns cuidados moi bons. E higiene. Entonces, manipular este alimento como o leite requiere unhas rutinas diarias que non se deben deixar pasar. A higiene do propio manipulador, da propia persona que vai ordeñar, é dicir, poñerse uns guantes, onde non lavar ben as mans. O que pasa que, bueno, vas utilizar sempre uns produtos abrasivos, como son deterxentes, lejías, sobre todo, é dicir, detergentes clorados, pois que estropean as mans, entón o mellor é poñerse luvas, poñerse guantes. O leite, cando se lle vai sacar a vaca, pois un lavado da ubre, un secado, e despois, pois, calquera medio, seña manual, que prácticamente non se utiliza hoxe en día, mecánico, ben seña en caldeiras, ben seña en circuito, como o que vedes aquí atrás, ou un sala de rodeño. Estas máquinas, pois, lávanse con uns produtos específicos que non son domésticos, son industriales, son detergentes clorados e detergentes alcalinos, alcalino-clorados e ácidos. A ver se non se me queda ninguna cousa así fundamental para facelo o máis breve posible. O leite, unha vez que se saca da ubre da vaca, ten que ser conducido rapidamente a un tanque de refrigeración, onde ese leite ten que estar a unha temperatura entre 2 e 4 grados. Para que? Porque o leite, unha vez que sale do ubre da vaca, ten unhas bacterias que queremos que se conserven, que non se desarrollen, que non se multipliquen, que se vayan a multiplicar, pero na industria. É dicir, un yogur é un produto que se desarrollaron unhas bacterias durante un tempo que despois ten que estar refrigerado. Entón, nosotros temos que manter ese leite nunhas condicións idóneas para que non se altere. É dicir, acedouse o leite porque se deixou pasar unha serie de tempo a unha temperatura que non debería estar. Así, a grosso modo, é dicir, a higiene do propio personal, o propio gandeiro, o propio muxidor ou muxidora, higiene da ubre da vaca, é dicir, cando se vai muxir, lavar a ubre, desinfectarlla, secarlla, como nós lavamos as mãos, pues lavarlle a ubre a vaca, é dicir, unha boa higiene. Conducir ese leite por uns conductos que esteñan limpios por dentro, entre que por fora se vexan un pouco, se fai unha higiene periódica, pero non tan exhaustiva como por dentro, é dicir, por dentro ten que estar ben limpio, con produtos específicos logo. Normalmente estes equipos xa lavan solos automáticos e fan o lavado como unha lavadora a roupa. Decía, un muxidor, ubre da vaca, equipos de conducción de leite e o almacenamento do leite. Almacenamento do leite onde está esa temperatura entre 2 e 4 grados, que é unha temperatura onde as bacterias non se van a desarrollar. Ese é o fundamental para que o leite chegue á industria, cando veña a recoller o camión, e a industria o procese da maneira que queira, facer calquer produto lácteo ou leite líquida ou que sexa. A grosso modo, eu que como gandeiro lles podo falar do que é a manipulación dun alimento, neste caso o leite.
Hai outras cousas que se me podría estender máis, que é na saúde dos animales. É dicir, hoxe en día ninguna leite pasa ao mercado que non leve uns controles específicos. Aquí, en todas as granxas de Galicia e sobre a medida de España, se sacan analíticas todos os días que se van recoller o leite e se analiza o camión antes de descargarlo en fábrica. É dicir, é imposible que hoxe se consuma un leite con produtos. Imagínate que hai que poñerlle medicina a unha vaca e enviei ese leite como xino para o tanque onde viña a recoller o camión. Indudablemente, antes de descargar ese camión, non se vai descargar ese camión na industria. É dicir, hai unhas plenas garantías de que o leite que vendemos hoxe é un leite de calidad. Porque tamén nos concienciaron, fixemos os nosos cursos de manipulación para saber que ese produto que hai que poñelo. Non se dan casos, prácticamente ningún, serían casos por 1000, alguna vez que algún gandeiro por despiste, non por que faiga a propósito. Pode levar leite e mandarlo á industria, pero na industria non se vai descargar, ese leite vai ser destruído. E nada máis, un saúdo desde aquí de Piñeiro, desde a miña leitería, e ata outra.